Ola, veño contarvos algo que agradecería que me contaran cando tiña a vosa idade, que cambiamos. Experimentamos moitos cambios ao longo da nosa vida, pero alrededor dos 9 ou 10 anos estes cambios son moitos e moi rápidos. A esta etapa de vida chámaselle adolescencia. Sabedes que cambios se producen nela? Pois moitísimos, e isto vai depender un pouco de si nacemos con pene ou nacemos con vulva. Para comezar, a nosa pel vólvese máis graxa e transpira moito máis. Aparecen nos grans e o noso cheiro vólvese máis forte. Se non levamos unha hixiene axeitada, podemos chegar a tufar. A graxa repártese e acumúlase de xeito diferente polo noso corpo segundo cada persoa. Nas persoas con vulva, adoita acumularse nos peitos, glúteos, coxas e cadeiras. E nas persoas que naceron con pene, esta graxa tende a acumularse no abdome e no tronco. Aumenta o noso tamaño corporal. Medramos de peso, estatura e musculatura. Polo xeral, as persoas que teñen vulva ensánchanselles as cadeiras e as persoas que teñen pene ensánchanselles os ombreiros. As nosas mamilas mudan de forma, tamaño e cor. A voz tamén cambia, vólvese máis grave. Aparece pelo por sitios nos que antes non o tiñamos. As persoas que teñen pene pode aparecerlles pelo no bigote ou barba, na base do pene e nos testículos, axilas, pernas, peito, en moitos máis sitios como os dedos mans ou nas costas. Nas persoas con vulva aparecelles pelo especialmente na vulva, axilas, pernas, bigote, en moitos máis sitios como o camiñiño que baixa do umbigo, arredor das mamelas ou nos dedos. Aínda que estes son os sitios máis habituais, a calquera persoa pode saírlle pelo en calquera parte do corpo. Os nosos xenitais, que son a parte do corpo que se atopa máis ou menos no medio, tamén cambian. O pene e os testículos crecen, e estes derradeiros descenden ata separarse un pouquiño do corpo e regular a súa temperatura. Isto acontece porque comeza a nosa vida fértil. Comezanse a producir os primeiros espermatozoides e as primeiras exaculacións, expulsións de semen a través do pene. No caso da vulva, esta tamén crece de tamaño e os labios maiores e menores vólvense máis escuros e prominentes. O clítoris tamén medra. O clítoris é o único órgano do corpo que ten solo a función de dar prazer e ten un papel esencial no goce da sexualidade. Na adolescencia tamén comeza a nosa capacidade reproductora. Volvémonos fértiles. Isto quere dicir que comezamos a producir espermatozoides e óvulos maduros, que ao xuntarse entre eles poden producir un cigoto. E este se madura axeitadamente, convertirase nun embrión, despois nun feto e finalmente nun bebé. Mais aínda que o corpo comeza a prepararse para esta posibilidade, aínda falta moito tempo ata que esteamos realmente listas e listos para pasar por un embarazo ou unha maternidade ou paternidade. As persoas con vulva teñen a capacidade de xestar e as persoas con pene a capacidade de fecundar. Nas persoas con pene fórmanse os primeiros espermatozoides nos testículos. Os espermatozoides serán expulsados coa exaculación. As primeiras exaculacións adoitan producirse durante o sono, de xeito espontáneo e chámanse polucións nocturnas. Nas persoas con vulva comeza o ciclo menstrual. Unhas semanas antes da primeira menstruación, a través da vaxina, comezan a expulsar un líquido branquiño de textura similar a un moco que manchará a roupa interior para avisar de que se achega o inicio do ciclo menstrual. Este líquido, que se chama moco cervical, variará ao longo do mes en textura, elasticidade e cor, indicándonos cal é a nosa saúde e en que fase do ciclo estamos. Coa primeira menstruación, chamada menarquia, comezanse a expulsar os primeiros óvulos maduros que non foron fecundados. A menstruación vai acompañar a maior parte das persoas con vulva durante máis ou menos uns 40 anos e vaise producir dun xeito cíclico cada aproximadamente 28 días, aínda que isto varía segundo a persoa ou o momento. Durante a menstruación, libérase a través da vaxina o único sangue que é limpo, que non provén de agresións nin danos. É sangue pacífico. Este sangue está cheo de nutrientes, pois era o que o corpo guardaba para alimentar ao bebé se acontecía un embarazo. A adolescencia tamén é unha etapa de exploración, descubrimento e primeiras veces. Experimentamos co noso corpo e é posible que descubramos de xeito consciente a masturbación ao tocar os nosos xenitais. Sentimos moito prazer e podemos experimentar os nosos primeiros orgasmos. Os orgasmos son respostas de prazer moi intenso e ás veces incluso acontecen en soños. Podemos comezar a sentir desexo e atracción por outras persoas.
Poden comezar a gustarnos os mozos, ou as mozas, ou ambos, ou ningún. Pode incluso que queiramos ser parella desa persoa que nos gusta. Tamén muda o noso xeito de pensar e de sentir. É o momento no que damos forma á nosa identidade, e para isto imos probando diferentes xeitos de ser e rexeitando os que non encaixan con nós. Queremos saber cales son os nosos desexos, as nosas necesidades, as nosas prioridades, os nosos gustos. Formamos grupos de amigos, amigas e amigues coas persoas coas que sentimos sintonía e porque con esas persoas compartimos ideas ou gustos e queremos facer plans con elas. Ademais, é unha fase complicada, porque buscamos aceptación. Queremos ser incluídos, queridas e admirades, e iso moitas veces lévanos a facer cousas que non son o mellor para nós. O autoestima xoga un papel moi importante neste momento. En moitas ocasións temos pensamentos negativos acerca de nós mesmos ou mesmas, do noso aspecto, da nosa personalidade ou do noso xeito de facer as cousas. Eses pensamentos non son certos. Es unha persoa única, valiosa, fermosa e estupenda. Temos novos xeitos de pensar, porque o cuestionamos todo e sentimos curiosidade polo que nos rodea. Sufrimos coa orde social, polo que imos rebelarnos contra as normas e moitas situacións que nos parecen inxustas. Con independencia de todo isto, cada persoa é diferente, cada corpo é diferente e cada un destes cambios poden producirse máis cedo, máis tarde ou non acontecer nunca. Haberá persoas con pene ás que lle creza o bigote ou non, e haberá persoas con vulva ás que lle crezan os peitos ou non. A isto chámaselle diversidade. E é genial, porque cada un e a cada unha de nós van nos gustar cousas diferentes. O único que é común a todas as persoas é que seguro imos ser diferentes.